O prezo da froita elévase lixeiramente en comparación ao ano pasado. A venta destes produtos e de hortalizas está a ser moi positiva neste verán en Ribeira. Mirar para o prezo dos produtos é un hábito que se foi incrementando nos últimos tempos pola subida que se está a rexistrar nos alimentos. Son poucos os que escapan este incremento e recentemente a froita está a rexistralo, algo que notan os consumidores á hora de mercala. Está un pouquiño máis cara que o ano anterior, pero tampouco é exagerado. A que a fruta xa cara, como a Claudia Reina, eso sí, hai un pouquiño máis de subida, pero non é moito. Notase máis, por exemplo, no brócoli, na xudía, eso sí que o noto moito máis alto que o ano pasado. Pero na froita, a verdade é que a de tempada non. O único que está fora de temporada, pois a mandarina que vende fora, uva semilla que vende fora, eso sí que está xa caro, pero bueno, porque xa non é daqui, pero o froito daqui máis ou menos está igual. Os produtos máis demandados neste período estival apenas contan cun incremento no seu prezo. A nectarina, pero bueno, está, a ver, é algo do máis barato, paraguayo un pouquiño máis caro, me refiro con un euro de diferencia, o mellor, non son prezos moi subidos, eu creo que prácticamente como ano pasado, 50 céntimos arriba, 50 céntimos abaixo. Aínda que as causas deste incremento do valor da froita na venta ao público non están claras. Non sei se é que foron subindo os prezos xa durante todo o ano, se mantén un pouquiño esa subida ou costes en algún momento, porque produción por agora hai de todo, quitando de fresa, que por exemplo esta xa é daqui, é galega, xa hai moita menos, eso sí que xa é máis caro, hai menos produción, pero do resto plátano tuvo unha época máis caro, xa baixou, xa está no seu prezo normal, todo máis ou menos por aí. A pesar desta subida, o verán está a ser moi positivo no referente ás ventas, polo que os ribeirenses e os visitantes consumeu bastante froita, a parte empezou moi pronto a subida, xa empezou, normalmente empeza en xullo, agosto, esas quincenas, pero en xuño xa había moita xente, xa había moita venta. A verdade é que moi ben, o turista moi ben, a xente daqui moi ben. Xa sabemos todos que os prezos son máis altos, non son os de outros anos, tanto aquí como noutros sectores, a xente asimila, ora tomate, leituga, ora é época de vender todo eso. Verán que está a deixarvos números. Que despois o resto do ano é moi largo, e no tema froita hai moita menos variedade e moito menos produto. Aínda así, os consumidores e traballadores téñense que apertar un pouco o cinto e facer contas para poder mercar con estes pequenos incrementos nos prezos. Pero a froiteira tampouco chega a final de mes.